Podía ser tamén cazador, podía sair troiteiro, había quen se decantaba por esas aficións, pero no fondo, o trasfondo, é sempre o mismo. Aínda que, digamos, o fin é distinto, pero o fondo é o mismo, porque o asunto é sair e estar rodeado de naturaleza e desenrolar unha actividade na natureza. Cando éramos nenos, pois non había internet, non había televisión, entonces, que facíamos cando tiñamos tempo? Pois ir a explorar. E primeiro subindo a estes picos como temos aquí enfrente a Penas da Roca, o Padronelo, a Toxiza, por aí empezamos. Logo aficionándonos aquí na cova a facer exploracións aquí por debaixo, e despois cos anos resulta que descubrimos que había máis mundo fora desto, non? Xa cando estás no instituto, descubrí que existen os picos de Europa, os Pirineos, e a verdad, pois, en canto puidamos, xa empezamos a sair por aí entre amigos. É bon que se conserven as montañas, entonces, se lle dedicamos un día, pois sempre podemos darnos conta da importancia que ten, porque a montaña non é solamente unha cumbre, non é un reto a batir, a montaña é un hábitat, que ademais, quizá debido á inaccesibilidade, pois está bastante ben conservada. Entonces, ese día recordámonos de que, de que están aí, de que están para descubrir, para explorar. A gran maioría da xente sabe que ven, e se ven buscando algo, e sale todo o mundo contento. E o que non descubre, ou realmente está engañado, e non é a súa afición, pero se non descubre que unha cova, unha montaña, esa combinación, digamos, de deporte, de exploración, que é positiva para a persona, para o teu interior, a nivel mental. A nivel físico é evidente, non? Porque desde o momento que vas á montaña ou que vas á cova, estás facendo unha actividade física. Pero é que o que a xente descubre é que tamén é bon mentalmente. Descubrimos, quizás, o pequenos que somos no medio do espacio natural, que non somos nada.